experto. Hoxe parece que a mañán chega a min dun xeito diferente. O ceo peneira enriba dos meus tellados un escintileo lizgairo que anova o corazón das miñas xentes. As miñas xentes. Eu, Aurea, Ourense, son moitas cousas. Son rúa, son monumento, son tradición, pero son, por riba de ninguna outra cousa, o que as miñas xentes fan de min. E convírteme como cidade nun matiz da sensibilidade galega, un burgo sutil, apaixoado, vibrátil, dialéctico, entusiasta, cabalmente no apoio da chispa, o que lle cabe o lexítimo orgullo de ter contribuído a través de algúns dos seus fillos un engrandecemento cultural de Galicia. Lamas Carvajal, Otero Pedraio, Prado Lameiro, Vicente Risco, Penchosei, Curvos, aseguran a miña perenne presencia no tempo. Pero doutro dos meus fillos veño a falar. De Eduardo, de Blanco Amor. Mais como calquera nai que orgullosa fala dun seu fillo, vou fuxir dunha biografía chea de datas e de datos eruditos. Propoño, en troques, un intento de degustación que atenda máis a emoción que a didáctica. Unha das miñas casas, baleira sobrante, cos vidros embazados e un breseirino cativo para poder encher, foi testigo do nacemento, setembro de 1897, de Eduardo, o penúltimo dos 5 fillos dunha familia que non tardaría moito en rachar. 7 anos despois, o pai que cando non tiña para a xogueta maldecía por todo, abandonounos. A mí, de entre todos os nenos que xogaban arredor da catedral, que brincaban entre os postos de olas e cazolas de Loñoán na Praza da Verdura, que enredaban entre os latoeiros da Rúa das Tendas ou por entre os afiadores e parafuseiros da Praza Maior, que latricaban cos zapateiros de Banquilla da Fonte Nova e que reparaban en todo o que non era de reparar, mentres non lle botaban ni siquiera unha ollada de paso os edificios novos dos comerciantes maragatos, erguidos a 4 pisos nos seus brancos perpiaños e que constituían daquela a miña gran fachenda. A min, digo, de entre todos aqueles nenos, sempre me chamou a atención aquel algo triste, sempre doente, que só falaba castelán nun mundo presidido polo galego, Eduardito. Percibíase frágil, crebadizo, fusillidizo, e non unido por unha nai que o colmaba de atencións e agasallos. Así foi medrando. Lembro pasar cara ao instituto nas mañás de inverno, cando os charcos da choiva ainda estaban adurecidos polo carambelo e a xiada estrababa nas rúas e máis os tellados, por riba dos cales, as campás da catedral despenábanse a cachón, derrubándose polos ancos da torre e arreguizando o ar. Lembro as súas longas conversas a raxeira do sol co seu admirado Vicente Risco, de quen recibeu unha moi importante formación. E lembro, como non, xa mozo Lanzal, saindo a doce aperta das miñas rúas, sen pensar nin dentro do traxe de estrea,
todo o corpo o gosto agredoce de ter 17 anos xa sen volta. Era o seu primeiro día de traballo no Diario de Ourense, órgano local do Partido Conservador, no que Eduardo iniciouse o mundo do xornalismo, un mundo o que sería fiel, brillantemente fiel, en 2 linguas, 5 nacións, 2 continentes e varios rexistros xenéricos. Nacións, continentes, naquel tempo eran Dacio Írense e Eduardito, o fillo da florista, uniuse a ledaíña de orensás que me deixaron. Fixo un pouco por fuxir do ambiente opresivo que me atenazaba mentras recuperaba o pulo despois da gran epidemia de gripe do 1800 e un moito por fuxir dunha guerra, a de África, que non era a súa. Así, a primeiros de abril do 1919, perdínlle a pista, permanecendo en min os ecos da saudade que arrolaba o poeta. Tardou preto de 10 anos en camiñar de novo polas devoltas paisaxes do Miño, ou en pasear do brazo da súa nai cara aos cafés, onde a provinciana xente de ben se fartaba de chocolate e refrescos. Foi no ano 28 e por un moi breve período de tempo como corresponsal dun dos xornais máis importantes de Argentina, La Nación. Voltaría de novo no ano 33 para acompañar a súa nai nos seus últimos días e xa non voltou pisar as miñas rúas ata varios lustros despois. É que Eduardo gastou a súa vida na Argentina, o Uruguai e Chile. A súa vida, sí, pero a súa obra quedou varada aquí, en Auria, en Galiza, na súa patria íntima. Castizo, o Bocas e o Milones son xa parte perenne da miña paisaxe. Case que os percibo xunto ao caño grande da Burga facendo lume de pitelas nun intento de paliar os efectos daquela choiva coriscada que facía máis mesto o bafo a se soerguer da agua quente do lavadoiro grande. O longo da esmorga, Blanco Amor convírteme nunha xeografía mítica, suavizados os meus límites e propiciada a indefinición das miñas formas pola choiva. E a choiva recibe a Blanco Amor no seu regreso definitivo con xa 68 anos. A él, que lle prometeran traballos, cargos de relevancia dentro do mundo da cultura e do xornalismo galego e que agardaba un recebemento multitudinario, atópase con que agás para uns poucos era un descoñecido. Blanco Amor, home aberto e intelixente, elegante, espilido, era calquer cousa menos un home humilde. Por iso, o golpe recibido
foi máis doroso. Vino naquel tempo andar sempre desacougado en guerra permanente contra exércitos invisibles, os cartos, os editores, os partidos políticos, os críticos literarios, os concelleiros ou os xornalistas podían desatar nela auténticas treboadas verbais. Como un neno inseguro, reclamaba as atencións constantes dos demais. En eso chega o éxito editorial de Xente ao lonxe. Por aqueles días pegou en Blanco Amor unha agasalleira e lanzal saudade que era ao mesmo tempo algo semellante á calada ledicia nova de ir sendo ceide. Pasmaba eu coas súas descobertas nocturnas polas miñas rúas. Andaba contento, consciente de que as murmuracións maliciosas foran perigosas cando era xove. Agora xa non. Non era a soberbia, senón manifestación da soedade, a dramática soedade na que viviu, a dramática soedade na que morreu. Morreu? Non. Está, debe de estar, aquí, na súa aurea, no tempo e na palabra, que é onde viven para sempre os homes que xamais morren. Se nos creban na gorxa, e cando no outro polo da emigración natural e da emigración contra a natura, sepas que nos asoparan as baleirezas, as vaidades, os desencontros dos restantes 2 días do ano, revívenos, tal como a estora no Día de Galicia, aquí xuntos, apreixados, unificados, como un anel de ferro, cal falanxe de ferro ben tecida, arredor do mito augusto maternal, máis forte, máis fecundo que todas as certezas.